Perguntei, disse se era da por aqui. Eu disse porque não. Hola, benvidas, benvidos a este acto que penso que é un acto moi interesante porque tamén liga con diferentes xeracións de persoas que loitaron hai 21 anos, 20 anos máis ou menos no tema de nunca máis de Cataluña. Precisamente agora, en unha casualidade, moi honesta, eu non tengo tantas casualidades, há unha manifestación de Santiago na que toca contra isto.